Xa o anunciaba onte o alcalde Xosé Ramón Romero. Se o número de casos continuaban a media dos últimos días, incrementaríanse as medidas de prevención para o control da situación epidemiolóxica. E esta mañá o rexedor daba orde de precintar os parques infantís, así como tamén as pistas ao aire libre e as instalacións deportivas do concello, co obxectivo de previr contaxios e evitar así o posible peche perimetral por parte das autoridades sanitarias. Quedan suspendidas tamén temporalmente as actividades deportivas e culturais previstas para os próximos días, a excepción do equipo Rotogal Boiro Voleibol, que milita na Superliga 1, o que se lle permitirá o uso do pabillón da Cachada para adestramentos e competicións, aínda que os partidos serán sen público nas gradas. Preocupados tamén pola mobilidade que se poida dar durante este mes de decembro no que nos atopamos, e moi especialmente durante a ponte que se achega, dende o Concello pídenlle á veciñanza que non realice desplazamentos innecesarios e cumpra de xeito estrito coas medidas de seguridade e prevención para o control da pandemia.